Vamos a elaborar ahora un resumo a través de actividades summary. En unha actividade de escolla múltiple, pero neste caso a diferenza é que as respostas son oracións completas que o que lle permiten ao alumnado, unha vez que as vai contestando, elaborar un resumo sobre un tema. Imos comprobar neste caso como sería e se a resposta correcta en relación ao paleolítico. Pois a primeira afirmación é que eran nómades. Vivían da caza, pesca e recolección de froitos. E deixaron como leo as pinturas rupestres. Vai acumulando as respostas e ao final temos o resumo do tema. Poderíamos completar esta actividade pois copiando estas oracións na nosa libreta ou nun arquivo para ter o resumo do tema. É dicir, nos imos dando as oracións clave que queremos que cheguen ao alumno. Como se fai este tipo de actividade? Engadimos actividade ao recurso interactivo de H5P e escollemos o sumario. Ampliamos o contido, perdón, o tamaño. O título sería resumo. E agora, isto sería a instrucción xeral, non? O nome da pregunta, pois, sempre levar un resumo. E agora, para cada unha destas entradas, a primeira afirmación é a correcta. Temos que ter ben claro. É dicir, aquí poño a primeira oración, que sería a afirmación correcta deste tema, a segunda sería incorrecta, podería engadir máis incorrectas, para en vez de escoller entre unha opción, escoller entre tres. Isto sería como o primeiro apartado. O segundo apartado sería engadindo aquí máis opcións de pregunta e resposta. E todos os que estime oportuno. Neste caso, pois creei 1, 2, 3, 4 e con este 5. Serían 5 oracións que completarían o resumo. En todos os casos, o procedemento é o mesmo. Poñer a oración ou a afirmación correcta en primeiro lugar e as incorrectas no segundo. Finalizamos escollendo a linguaxe de navegación, procedemos e salvamos, e ao guardar e presentar, teríamos este tipo de actividade.